A festa da pandeira de Piornedo mantén vivo dende hai 12 anos o son deste instrumento que de sempre tocaron as mulleres nas aldeas. Moitos grupos tradicionais de Galicia, en León e en Asturias xa se tocaba, eles chamanlle pandereta, pero é tamén así grande e entón xa se tocaba, pero en Galicia pois pouco a pouco os grupos van metendo pois peciñas de con pandeira. As tocadoras da zona deron unha lección magistral aos asistentes. Bueno, despois dos sueltos vamos agarrados, non? Cecilia naceu aquí mesmo e, como ela di, cunha pandeira na man. Eu sempre tive unha ilusión de tocar a pandeira, porque como no meu pobo sempre facían o baile de pandereta e de gaita, a juventude eu vía, e a mi madre tocaba moi ben a pandereta e eu me prendía ela e fijábame como facían todas, e a mi me gustaba a pandereta. Levaba comigo a dormir, mira se estaba ilusionada ca pandeira. A ela sumáronse pandeiras de Asturias e Castela León. Trátase de que pois a cousa non se perda. As tocadoras que veñen aquí son maiores, e bueno, por lei de vida, dentro de uns cuantos anos, esperamos que moitos, non van poder estar. A sorte todas estas mulleres que fomos vendo hoxe, tocadoras que nos foron, que nos teñen ese legado para transmitir e nos humildemente intentar aprender delas para, bueno, para darlle un futuro tamén. O encontro reúne canda estudosos da música tradicional, cantores e bailadores da zona que non dubidaron en amosar os puntos precisos. A Deputación de Lugo aportou 2.500 euros para colaborar co Concello e os veciños de Cervantes na organización da festa. Os acordes da pandeira e as gaitas engadíronse os doutros instrumentos como birimbau.